Que tal? Saúdos e moi boas tardes de novo desde o campo da Universidade do Campus Universitario de Ourense. Partido amigable entre as seleccións de Galicia e Francia. Acabamos de ver o partido no que se enfrontaron Galicia e Francia en categoría femenina. Agora vamos ver o partido masculino, outro partido que se presenta, Carlos Alba, apaixoante. Apaixoante, esa palabra, exactamente. Porque se no primeiro tempo do feminino tiñamos as nosas dúbidas por ese arreón de Francia, logo a segunda metade de Galicia foi espectacular para embarcar, A nosa rapazas tiñamos unha parte inmensa, é dicir, neutralizar a vantaxe e o xogo das francesas, xa era ponerse por diante, só un pouco de infortunio final, que non nos permite levar a victoria, foi un esforzo enorme. Unha pena a lesión de Lucía, a verdade, ahora nos últimos minutos esperemos que quede un susto. E agora o masculino, teóricamente, preséntase apretadísimo, non? Se temos en conta o último enfrontamento entre estes dous equipos que saldou con unha diferencia mínima de 2 puntos a prol de Francia, entón penso que este partido vai ser... Nos vimos con forzas para vengarnos. Dame a impresión de que non vai haber ninguén se vai distanciar sino marcador como fixo Francia no feminino, non? Carlos, en quen poñemos o foco do equipo galego e o equipo francés? Xogadores importantes, xogadores os que temos que ter en conta. A ver, no equipo galego eu destacaría primeiro a nosa fortaleza defensiva, que vai ser un pilar moi importante, e a nosa rapidez arriba, non? Temos xente que arriba é moi rápida, define moi ben, vai moi ben tanto a punto como a gol. Entón temos que intentar aproveitar a nosa fortaleza defensiva, sair rápido e definir, non? Eu penso que temos dous grandes dianteiros como Leborán e Juan Fariñas, temos unha dianteira moi rápida, moi potente, xente no medio campo moi forte, como por exemplo Canarios e Mandiños, e a defensa que temos, xente de Fillo, xente de Estrela, é moi boa defensa. Son tiradores a puntos. Sí, tiradores a puntos. Entón, eu diría que nos temos que baixar a nosa fortaleza defensiva e despois a nosa definición arriba ten que ser, bueno, vai ser moi efectiva. E o combinado francés é un combinado que xoga bastante máis a man, que ten moi bo tiro desde 3/4 de campo, xente que vai moi ben a punto, non? Que fan, digamos, un fútbol un pouco máis, por decirlo de algún xeito, fluido, pero bueno, o importante é que o noso equipo compita, non? E que despois de, bueno, daquela derrota no Mundial consigamos, en certo xeito, pois, esa revancha, non? Que a todos nos gustaría por parte do noso combinado. Penso que vai ser un partido moi disputado, moi bonito. Espero que os espectadores, pois, despois do gran espectáculo feminino, que disfruten tamén do partido masculino. Desde o punto de vista do regulamento hai algunhas pequenas diferenzas. Primeiro no tempo, por ser un partido, digamos, internacional, eses 35 minutos en lugar de 30, e algunha cousa máis, non? Pois mira, vai haber moito máis contacto, que comentábamos antes con Alba, non? Que no feminino non se permite, pero sempre hai, aquí sí que hai moita máis permisibilidade, é dicir, vai haber máis contacto. Necesito espectadores que non se asusten se ven así algún golpe, cousa así, porque é o normal, non? E despois destacar que no masculino non se pode levantar a bola do chao, non? Tens que picala co pé, con a falta técnica que ás veces por precipitación se comete moito. E despois, bueno, o marcador igual, a xente pode ir contando con os dous dígitos, as posicións son moi semellantes, non? Sí. Vamos a xogar 11 contra 11, repetimos para adaptar un pouco as dimensións do campo, dos campos europeos, non? En Irlanda son 15 contra 15, os campos miden case 150 metros de longo e casi 90 de ancho, entón son necesarios 15 xogadores para cubrir os espazos. Aquí, dimensións de campo de fútbol, 11 contra 11, e bueno, imos ver que disposición táctica ten o equipo galego e tamén un pouco como entran no partido, non? Esperemos que entre mellor que entran as rapazas para que despois non teamos que ir a remolque. Exacto. Ás veces ir a remolque mentalmente, físicamente cansa moito máis o equipo, non? Entón a ver se agora temos a opción de entrar máis enchufados, máis intensos, pero eu anticipo que vai ser un partido moi igualado, que non vai haber grandes distancias. Sí, igual que o femenino, vamos a estar aí. Esperemos que desta volta non haxa empate que gañemos nós, obviamente, claro. Efectivamente. Ahora, xa che digo, o equipo masculino continúa o ciclo do Mundial, segue o mesmo adestrador. Sí. Hai probas, caras novas, hai bastantes caras novas. Sí, vamos nomealos porque sempre é bonito, isto queda para a historia. Estamos falando de que na portería van a estar Jacobo Dorribo e David de la Torre, Cebo. Como defensas van a estar Pablo Bermejo, Alberto Méndez, Alex Seijas e Yupe. Como medios defensivos David Fuentes, Canario, Iago Couso, Juan Mejuto e Gonzalo Cerviño. No medio do campo Mario Iglesias, Diego Dieguez e Manu Suárez. No medio do campo ofensivo Daniel Santalla, Marcos Gañete, Corba.
Adriano Quiroga, arriba os dianteiros Rubén Leborán e Juan Fariñas, todos eles dirixidos por Jano, por Alexander San Martín. Equipazo. Temos un equipazo, a verdad que sí que... Os que levamos xa tempo nesto do fútbol gaélico, vemos os xogadores e podemos competir contra calquera. De feito, estámoslo facendo. Estámoslo facendo, sí, no Mundial, a verdad que os rapaces fixeron un Mundial espectacular, un torneazo, e quedaron terceiros por... Na súa categoría quedaron terceiros. Por aquí o partido que perderon contra Francia de 2, e non estarían xogando a final en Croke Park contra Nova York. Se pensamos 2 puntos non é nada, é un gol, é dicir, unha xogada, unha anotación, non? Entón, temos tamén os franceses, non? Que tamén son un equipazo con... moi forte. Con Leo Blanchard, con Michael Bonet, con Besson, con Cruzet, con Irigoyen, con Botrel, Leos, Pillu Duval. Sí, a verdad que Francia veu con todo. Francia veu con todo. Poisson, Bouillani, Jean-René Robert, pois ese o equipo de Francia, os xogadores dirixidos por Kovarski e Robert, os técnicos do conxunto francés, e xa están os dous equipos, as dúas seleccións, Galicia e Francia, Francia e Galicia neste amigable que organiza o Auriense, o clube de fútbol gaélico esta cidade das Burgas, un equipo que está apostando forte tamén polo fútbol desde a base, por este fútbol gaélico de orixe irlandesa. Repasamos un pouco con 15 xogadores, con estas porterías en forma de H. Anteriormente no partido feminino pois dimos unhas pinceladas do que é o regulamento, pero en calquera caso que ten un ritmo pois abafante. Altísimo. Vamos ver quen se adapta mellor a temperatura, non? Bueno, pois o himno francesa marsellesa, os acordes da gaita que soan aquí neste campo universitario de Ourense. Festexando o seu himno nacional os xogadores de Olivier Kovarski e o seu asistente Jean-René Robert. O himno galego soa en Ourense.
ver que fixo Francia. Imos aló. Imos ver se o empate das rapazas convírtese tamén nun empate ou mesmo unha victoria. Sería xa moito soñar, porque esta é unha potencia moi forte Francia, pero soñar é gratis. Imos soñar. Imos confiar na victoria dos nosos rapaces. Sí, temos un equipo moi fuerte, sí. Igual que as rapazas levan un traballo intenso nestes últimos meses, moitos adestramentos entre semana. O cal, efectivamente, ainda non falamos iso, pero hai que destacar que todo isto se fai, digamos que autoxestionado, non? É un deporte que ainda está aparecendo, medrando, polo tanto, pois o esforzo dos xogadores no medio da semana, ser o traballo, desplazarse a Santiago, a Estrado, a Lalín, a adestrar, juntarse todos, é un esforzo impresionante. Moi complicado. E xa vos lo pregunto os dous, que credes que necesita o fútbol gaélico para ir medrando, para, como dicíades antes, os xogadores non veñan do balonmán, do fútbol ou do rugby, senón que xa veñan da base do fútbol gaélico? Cartos, escolas, por onde van os tiros? Ou todo? Un pouco todo, o que comentas. Moi importante, Tomás, o que teremos destacar é a difusión. O que estamos facendo hoxe é un paso importantísimo para que este deporte medre, non? Porque digamos que o deporte vai collendo nome, a xente vai sabendo del, pero cando falas con xente que non se move neste círculo, pois non sabe moi ben do que é fútbol irlandés, fútbol gaélico. Entón, a difusión é importantísima, que a xente saiba que existe este deporte e que, por exemplo, unha tarde como hoxe, pois en vez de estar no bar vendo o Almería Real Sociedade ou unha cousa así, pois que veñan aquí a Ourense o que Bilbao Real Madrid, que gañou o Madrid en Bilbao por 1-2. Pois en vez de estar vendo no bar, pois que queden na casa ou que no bar pidan a Galega 2 para poder ver este deporte, non? A difusión moi importante. Un patrocinador igual para as ligas tamén, non estaría de máis. Estamos aquí facendo propaganda. Hai que pedir. Xa sabedes, chamádenos, temos aí. Non, e despois, bueno, eso, que crear unha base, unha estrutura base, non? Pois que falamos antes da Escola Universitaria da Coruña, que leva moitos anos, a de Ourense, que tamén se realizou, e tamén houve varios proxectos por varios clubs para empezar a traballar con nenos, non? Tamén alguna que outra clase. Nos na Coruña televisamos na Cova Céltica moitos partidos de gaélico para que a xente tamén o conozca. Efectivamente, non facemos sesións de visionado de partidos, bueno, logo nos institutos de educación secundaria, en algúns deles tamén se dieron clases. Entón, empezar un pouco a espallar o deporte, non? Que a xente saiba que existe deporte, que é unha alternativa pois aos deportes máis convencionais. Eso sería basicamente eso, difusión e pois apoio logístico tamén, claro, sempre fai falta, decir, nós cando fomos o primeiro mundial que foi en Abu Dhabi, fomos o único equipo que non levou ningún tipo de axuda, que a asociación, os xogadores pagaron todos os petos. A única selección que non recibiu un peso de axuda, non? Entón, o Isollo que vai principiar o partido, ese salto entre 4, balón arriba do árbitro irlandés afincado en Madrid, J.J. King, primeira posesión para Francia, banda dereita, Francia que empeza cun ritmo importante, tirando a paus, non, fora. Pero unha gran intensidade xa desde o comezo do partido. Teñen os dianteiros moi abertos, abre moitísimo campo, pase desde o medio campo, o dianteiro ven recibir de costas. Temos aí a Cebo sacando. Recibe Juan Mejuto, que é outro auténtico motor no medio campo tamén. No medio campo, sí, Juan, a verdad que... Mano de estrela, moi ben. Aí vai Mario, desde Mecos, que ven pase. Mario leva desde o principio, desde Abu Dhabi, foi a Dublín, está xogando aquí. Interceptou aí de costas Toni Arce, a saída da acción de Fujani. Intentando defender aí Galicia, non pensa dúas veces e fora o lanzamento. Estaba aí David de la Torre, Cebo, baixo paos, Antoine Mortel, que xoga a selección de Bertene tamén, que é un gran tirador a paus. Fallou agora, pero é moi bo tirando a paus. En Galicia como se distribúen os xogadores? Veñen de poucos equipos, de moitos? Pois nesta convocatoria temos maioría, está repartido de xente de varios equipos, como na femenina. Nútrese basicamente de Estrela Vermella, de Santiago, e de Fillos de Bregón da Coruña. Despois temos xente de Irmandiños, moi ben Rubén. Que ben Rubén agora, amaga co lanzamento a paus, arriba. Punto, moi ben. Que ben Galicia. Punto para Galicia. Gracias, moi ben. Pois decíamos, hai presencia mayoritaria de Estrela Vermella, Fillos de Brogán, Irmandiños, temos Aurienses, temos tamén Herdeiros de Lalín, Mecos do Grove, efectivamente, e Pontevedra. Esos son dos os clubs que teñen representación. Sí, ahora mismo sí. Está moi disputado agora, está complicado entrar na selección galega a día de hoxe. Sí, a verdad que hai un nivel moi alto, hai un nivel de exigencia moi alto. E a nivel de clubes, quen domina, quen está nas últimas... Pois está Estrela Vermella, basicamente. Nas últimas ligas, pero este ano está moi reñido. Este ano hai 3 equipos con opcións de gañar o título. Son Estrela Vermella, Fillos de Brogán e Irmandiños da Estrada. Pero bueno, o equipo que dominou esta cuarta edición da Liga, as 3 primeiras gañou nas Estrela. Entón, bueno, son, digamos, o equipo a batir, non? Dentro do masculino. E no femenino, pois, que antes nos íamos a comentar,
houve 2 anos de dominio das Irmandiñas da Estrada e nestes 2 últimos anos as Fillas de Breogán son as que están facendo co poder. Efectivamente. E aquí en Galicia pasa como en Madrid, que hai moitos xogadores e xogadoras irlandesas, ou prácticamente todo é produto galego? Prácticamente todo é produto galego, é dicir, é un fenómeno único en Europa, diría, junto con Bretaña, que en Bretaña tamén pasa, que son moitos xogadores bretons. Eu penso que en total na liga debe haber 4 xogadores 4 ou 5 irlandeses. Sí? O lanzamento que se Non foi hai máis, fora. Non hai máis, por eso, 4 non. Hai nos Irmandiños da Estrada, nas Fillas de Breogán e pouco máis. No Dorna, penso que teñen. Hai no Dorna, verdad, sí, esquecíame o Dorna. Entón, aquí, ese fenómeno fútbol gaélico, moi ben, Juan, que gran recepción por parte de Juan, que ben. Complicado que recibir ese balón. Sí. Golpeou ben Aí vai Cebo. Corba ten un tiro a porta excepcional coa esquerda. Zurdo. Busca atrás, vai levar Juan. Veus un pouco. Aí está xogando Corba. Aguantando bien a Bien, primeira. Ben, con Juan. Moi ben, Juan. Muy ben, Moi ben, están mantendo moi ben o balón, a verdad que sí. Sobre todo tendo paciencia. Vaya golpes que se levaron aí. Falta a favor de Galicia. Intensidade tremenda. Va, Fran. Falta buscar clara agora. cometida por Mathieu Courcet. Icono para sacar. Galicia moi ben, Pide por aí, va. pausa. Sí, muy ben. Que ben. Que ben. Oportunidade, o tiro Puntazo, arriba. ¿no? Ah, no, Non, fora. fora. Vai por Dios. Moi boa xogada. Pero moi boa xogada. de Manel, xogador do Estrela. Momento Moi un boa cero para incorporación. Galicia. Pois iremos vendo despois de diversos aspectos, non? Pero nós vamos ter que destacar o despliegue físico que fai falta neste club. Hai que cubrir moitísimo campo, tens que ser a túa marca durante 40, 50, 60 metros, moita carreira. Sí, penso que a intensidade se aprecia, ¿no? De todas as carreiras que se botan. Non, fora. Por el momento Francia non está nada acertada de cara a Paus, o que é moi positivo para a nosa selección, obviamente. Golpear arriba Cebo, non xoga en curto. Currón por detrás. Ben recuperado. Yupe, que ven dunha lesión. Que ven dunha lesión, oxe, primeiro partido, disputa, sí. Despois da lesión, esperemos que non lle pase factura. Moi ben o balón de Juan, aí Leborán. Ui, cuidado coa cámara de televisión de Galicia. Sí, cuido facerse dano aí. Sí, o cámara. Sí, e tamén Rubén Leborán. Sí. Están os dous ben. Continuamos todos. Quanto non hai que ben Juan, que ben move no medio campo. Sí, a verdad que claridad ten para marcharse. Aí vai Corba, que se apoya con Juan de novo. Que ben Juan. O golpeo adiante. Adriano. Que rapidísimo, que se marcha, vai encarar. Sí, Adriano, a verdad que ten unha calidade. Calidade, unha velocidade, cando encara aí paramos. Sí, pedía falta tamén. É moi importante aí a defensa nese medio campo contra esas xogadas e non deixar o francés que cheguen a posición de tiro. Moi ben, que velocidade, que ben. Sí, que ben sacado ese balón. Moi boa acción defensiva de Pablo Bermejo, moi boa acción defensiva. Balón para Galicia. Balón para nós. Pois de momento, como xa comentamos, un punto nada máis, poucas anotacións, partido moi parello. Moi intenso. Sí, moi intenso, non hai esa sorpresa que tivo que tuvemos nos ao principio, pero que despois soubemos reaccionar. Sí. Moi no saque. Cebolo. Que pena, pensei que recibía. Sí, penso que o Sol ahora mismo está bastante baixo. Sí, sí. Difícil de xestionar o Sol. Moi ben, Juan, enorme, como sempre, no medio campo. En ese momento moi ben en defensa, moi ben en defensa. Estaba xogando Juan Mejuto. Bermejo leva o balón, apoiarse no porteiro. Aí vai Cebolo. Que aquí se pode facer sen ningún tipo de problema. Sen ningún tipo de problema, e o porteiro pode conducir, pode subir, é como un xogador máis. Do mesmo xeito que un defensa pois tamén pode facer unha parada baixo pausa, é dicir, non hai o poder relevar o balón coa man e co pé. Sempre cando non o pare coas pernas. Ese é o medo que me dan os francés, que tira moi ben a pausa, enseguida arman a perna e tira moi ben. Aquí a lo menos vese máis tiro a paus que tiro a gol, non? Vai haber máis, sí. Sí, aquí sí. Alde que Galicia, como dixemos antes, ten, ya que agora mesmo está só Rubén Leborán en punta, tamén temos a Juan Fariñas no banco, e son dous dianteiros que definen moi ben abaixo, van moi ben a gol. Son moi rápidos e van moi ben a gol. Gran saque de Cebo. A ver quen se leva esa pelota. Galicia xogando Mario, que ben, que pena. Por moi pouco interceptou esa pelota aí. Ruyani. Nosa. Agora pode que ser ben boa. Leborán aí estuvo moi rápido. Aí se ve o seu control. Increíble Leborán, moi ben. Vai pitar
pitou falta, non? Penalti a favor de Galicia. Clarísimamente, eran 3 contra 1, eso non se pode. Deixou seguir por se marcábamos gol. Penalti que vai tirar. Muy ben, estuvo moi ben. No, Dieguez, me parece que tú. A ver. Sí, Diego Dieguez. Tira Dieguez, sí. Diego Dieguez vai ser o encargado. Tamén un gran mediocampista, xogador Estrela Vermella de Santiago. Moi completos. Moi completo, unha gran visión de show, un gran golpe de balón. Vai ben a punto. Bueno, esperemos que esta vez haxa máis sorte, marquemos o penalti, sí. non? Que vai tirar a gol. A gol, ¿no? claramente sí, a gol. Sí, claramente abaixo, a gol. Buscando fora. Pois non. Que mala sorte hoxe. Estamos tendo mala sorte cos penaltis. Os penaltis, sí. Erraron unha rapazas, erraron outro os rapaces. Pues, non pasa nada, non pasa En nada. calquera caso, para errar ese penalti hai que xestionar esa xogada. Efectivamente, a xogada foi moi boa, moi recuperación de Esa Rubén é a Lebrán. mellor nova, que Foi con Galicia moita está chegando. forza, sí. Entra Canario agora, que dá moita presencia física no medio campo nesa selección. Sí, é un xogador moi alto, que tamén vai moi ben a paus. O balón ten que ser noso, Yupe. Yupe moi ben aí, Yupe. Sendo aí perfectamente Antoine a é moi bo, pelota. é moi bo dianteiro, xogador francés, moi perigoso. Eles, con as defensa, como dicía antes, veamos que ben está defendendo Galicia, que está moi en riba, eles sempre se moi Que bo incómodo. tiro sacou aí. que ben, que ben. Que despeje Que pitou de Cebo. De Cebo, falta a favor de Francia, pitou a falta no tiro. Moi ben Cebo, Pero moi digo- seguro aí sacando coas mans. Como comentamos ao principio, Galicia defende moi forte, presiona moito, entón os franceses están moi Si incómodos temos unha defensa moi porque non dura. encontran posicións cómodas de tiro, non? Que o que buscan eles tirar a paus constantemente. Aí vemos esa forma do Ese balón. golpeo, E o golpeo técnica, perfecto. definición técnica como Perfecta. executar unha falta. ¿no? Exacto. Ese golpeo. Foi Lilian Irigoyen. Bueno, non pasa nada. 2-1 para Francia. E dicía que o balón, ademais de pesar un pouco máis, ten o debuxo dun balón de voleibol, non? Non son hexágonos como no fútbol, Sí, efectivamente como tiro. son lascas, Sí, non? son De lascas, coiro, pero pesa como do fútbol ou máis. Mira que rápido, que ves Efectivamente, o sobre todo ahí, masculino. Sí. É máis Bueno, grande é e máis pesado. Non comentamos antes, os balóns en gaélico teñen talla, non? Sí. O balón masculino é talla 5, da rapaz é talla 4, un pouquinho máis pequeno. É outra diferencia que hai entre o masculino e o feminino. O balón feminino un pouco máis pequeno. Entón, compre este galo tamén para que a xente nos vaya Facéndose a regulamentación, Efectivamente, as diferenzas que pode ter este deporte co fútbol co tradicional fútbol convencional, que do que falábamos antes. ou co rugby. E que esperemos que algún día a xente pois cambie un pouco esas dinámicas de ver ese fútbol tradicional e ese enganche a este deporte Este deporte. que é moi Amateur. dinámico. Sí, totalmente, aparte, bueno, xa destacamos o esforzo do club organizador, dos xogadores, é dicir, todo autoxestionado. Aí vamos a ver a Adriano, que ben aí, Adriano. que Ui, Esa é Francia desde atrás. Aí puido haber falta, pero aguantou perfectamente. Esa balón ten que ser noso, moi Que que ben. ben Couso. Couso. Anticipando en Couso defensa. moi ben, sí. Yupe que saca moi ben o balón solado, ten moi bon golpeo. Ten Leborá. moi bon golpeo, moi lonxe. Moita Falta. potencia. Moi clara. E Adriano, sí. Agora temos que buscar tiro a paus. Falta moito partido aínda. Supoño Rod que quitará Corba. Corba, sí, efectivamente. Corba que é o capitán tamén da selección galega. vai Leborán. Vai Leborán, vai ser Leborán. Que ten un Corba é tiro. o capitán, sí. Corba, capitán. Leborán ten moi bo tiro, tanto a paus como a gol. Ten unha definición é impecable. Moi ben Leborán. Puntazo, moi ben. Puntazo. Empate a xogador, 2. Temos sorte que ali temos 3-4 tiradores que son moi fiables, que nesas situacións sempre definen, que é moi importante, de que parezca que non, ir sumando punto a punto, ir acabando as xogadas. Vaya Juan. Recuperou esa pelota Que ben Francia. Juan, Ben, Juan, que que gran ben, acción que gran defensiva. robada de balón, sí, sí, sí. Que pena no pase. Aí vai Couso. Couso carga. Vixe, Que esa ben, acción, por que exemplo, ben. totalmente Ben, legal, Couso. ¿no? Aproveitou que se adiantar na carreira para cargarlle no ombreiro e recuperar o balón tranquilamente. Ui, Eso é falta do xogador galego. Galego. Aí pode, realmente un xogador que non ten o balón non pode cargar contra o defensor, Sí, ¿no? aí o unha falta en vemos. ataque, Que penso que foi o que pitou, efectivamente. que o xogador foi Sí, que foi quiso chocar contra él. É o que interpretou o árbitro, ¿no? Meteu o ombreiro Mathieu Cruchet. Dicir, ombro contra ombro está permitido, pero non podes cargar de frente. Entón foi o que interpretou o árbitro irlandés. Pois ollo con este golpeo porque pode ser o terceiro punto para Francia. Vamos ver como executa. Corto, que Uf, ben. o traveseiro, pois estivo moi outra vez ben moi aí ben Cebo, Cebo, Moi ben coas Cebo, mans, sí, coas mans, seguro, despejando, moi ben. Sen complicarse. Agora sacamos o balón tranquilamente. Ben mal, moi ben.
Mira onde ven recibir Rubén Leborán. E que Leborán, a verdad que botou unhas carreiras sempre. Sí, é rápido. Ui, que velocidade. Porque moi clara agora de Francia. Que boa defensa. Que foi todo Bermejo que sacou baixo paus. Enorme. Increíble. Quita pasos, o árbitro. Sí, quitou pasos. Estaban cantando xa os franceses o gol. Sí. E o peor é que Leborán puido facerse dano, vémolo coxeando na outra parte do campo. Logo da carreira anterior a ver se pode continuar porque esperemos que sí. Eu creo que levou igual algo muscular leve. Igual algo de eso muscular polo esforzo da carreira que fixo. Punto para Francia. Eu creo que foi o típico bocadiño, non? Sí, igual tamén, efectivamente, igual lle deron un está vendo aí golpe na coxa, recuperar na coxa porque o golpe debeu ser importante. O que levou Rubén Leborán, mentres Francia marcaba o terceiro punto. Que ben Adriano, moi ben, como saltou aí. Moi ben Adriano. Gañando altura. Aí se que se apoya en Leborán. Moi ben. Busque punto, enorme. Punto, ¿no? Sí. 3-3. Moi boa xogada. Entre Corba, Adriano e Rubén Leborán definindo, sí. Esta repetida que ben golpea. Que é complicadísimo golpear aí con dous xogadores en riba de ti que che poden bloquear o tiro coas con mans. ese ángulo. Claro, con pouco ángulo. Hai que ter en conta que ben golpear. Impresionante. Que ben tira paus. Impresionante o tiro a paus de Antoine Botrel. Lémbrome cando fomos xogar coa selección galega, o segundo partido oficial xogamos en Bretaña, contra a selección da Bretaña, a paus mallounos, que tivo un acerto, non fallaba unha, era dificilísimo, co defensor en riba, golpeaba con moita parábola, é dicir, fixera un partido completísimo aquel día. Aí vai a ver Adriano, que ven Adriano co puño. Vamos a ver quen colle esa pelota. A Sernosa. Levou unha Florian Bullani e agora piques de recuperar Galicia. Balón para Galicia, non? Balón para Galicia. Banda para Galicia. Estamos xa a piques de chegar ao minuto 15 da primeira metade, 3-4 e un pouco que diciades, moitos puntos, poucos goles, Sí. Bueno, os rapaces tamén lles máis doado, penso neste caso, porque están acostumbrados a xogar en campo amplio e de 11, están máis acostumbrados a facer os tiros longos. E que pouco necesita aí para marcar Antoine Botrel. A mala perna e leva 3 puntos, xa me parece, non? Sí, e os dous últimos en menos de un minuto. Vemos agora, houve un relevo na selección galega, o adestrador meteu no campo Alberto dos Ríos de Berogán para intentar frenar ese tiro a paus de Antoine. Vemos o noso número 6 como se pon con que él, leva desde o principio que tamén que é un xogador histórico, como Patri, xogou no primeiro partido da selección galega e ainda está aquí. Vemos como está, ves? Alberto agora vai a parallar con él, vai facer unha marcaxe moi intensa e agora imos explicar o que fixo o árbitro. Os nosos xogadores desprazaron o balón, infracción, e adianta 13 metros o lanzamento da falta. Penaliza. Aquí cando alguén intenta en fútbol convencional, pois pode pitar un cartón amarelo ou demais, aquí penalízase dándolle unha vantaxe de 13 metros ao equipo rival. Xa que desde aí tamén para ele é moi fácil tirar a punto. Entón, se ti impides que o equipo rival poña o balón en xogo, o árbitro pita 13 metros, adianta o seu saque 13 metros, pois costa puntos. Lilian Irigoyen foi o que marcou imposible aí. Como vemos, os franceses agora xa quenceron o pé, están metendo todo o que tiran. 6-3. 3 arriba para Galicia, xogando. Temos que intentar chegar. Aí vai Mario, que bo pase a Leborán. Leborán vai para gol. Leborán increíble, un lucha. Que golazo. Increíble. Empata o partido. Impresionante. Empata o partido Leborán. Aí está, empatado. O que comentábamos ao principio. Como loita contra 3, como se vai. A verdad parece que pola súa estatura que no, pero él baixa de todo. Fortísimo, mira que ben define. Como cruza, Sí, define con as dúas pernas, ademais, é dicir, que ten unha como a pesar da súa altura protexe moi ben o balón, é dificilísimo quitarlle o balón. Moi fuerte, sí, moi forte, xogador dificilísimo de marcar. Pois necesitaba Galicia. Facíalle falta isto a Galicia. Marcar de 3 en 3 e marcou, empate a 6. Pero aí se vai outra vez. Aí vai outra vez, que é rapidísimo. Ai, que pena buscaba o pase. Tiña que ver aí a Adriano, si estaba mirando para él. Iba moi ben ese pase, era moi boa intención. Gran bloqueo aí de Francia. Sí, moi boa xogada defensiva. Non chegou Canario a bloquear. Falta porque foi Copé, que o xogador francés quería ir coa man. Eso está moi penado, sacan rápido. Aí sacaron rápido, estuveron moi rápidos. Era boísima oportunidade para Francia. Colleron os descolocados. Sí, totalmente descolocados, sacaron rápido. Chega o gol. Pero bueno. O
O gol Ahora de Francia vemos marcou Michael Bonet. relevo en selección galega, sai Corba, entra Juan Fariñas, que outro dianteiro. No, ao final, Sale cambia Leborán, que debe estar ainda con molestias. É outro Juan Fariñas, killer como tamén un Leborán. dos máximos anotadores da Liga Galega, agora mesmo. E tamén ten unha gran definición. Hai lesión no combinado francés tamén. Do xeonllo esquerdo, importante, Sí, parece que está tocado, ten que cambiar. Sí, tenía sensación. Unha pena que Francia marcara tan rápido ese gol, que non nos Sí, a verdad que sí que non nos darán. nada de espazo para respirar un pouco, colocar líneas outra vez. A ver o reajuste defensivo que fixemos. Parece ser que Leborán que sí que se mancou, Sí, esta sí, hora sí, sin sacou a bota. Sacou a bota e o xogador francés tamén ten problemas importantes no xeonllo. Xa o explicamos no partido feminino, pero imos aproveitar este parón para repasar o que o marcador por se alguén enganchou nague dúas no partido masculino. Lembramos que na parte esquerda Galicia, por exemplo, ten un gol que vale 3 puntos e 3 puntos conseguidos por tiros a paus, polo tanto tería 6 e que Francia marcou un gol, tería 3 máis 6 de tiros a paus de cada punto, polo tanto 9. Sería 9. O sea, que agora mesmo o resultado sería de 6-9 favorable a Francia. Sempre o marcador, o primeiro díxito que temos á esquerda son os goles que valen 3, e non son os puntos que valen un punto cada un. Hai que calcular o cómputo global, ¿no? Aí o vemos, Galicia 6, Francia 9. Vemos para Galicia que ben está defendendo. Por si hai dúbidas, cada vez que hai un punto fora. Foi fora. Neste caso foi fora. O árbitro marca fora tamén, ¿no? O árbitro, por exemplo, agora os umpires marcaron fora, pero o árbitro que ten a última decisión, ¿no? Entón, se o árbitro pensa que entrou, pode dar punto. Pode dar o punto. O árbitro principal. E os umpires levantarían unha bandeira branca no para o caso punto, de que fora gol verde. Mira, temos a Juan Fariñas. Fariñas pelexando por esa Outro dianteiro. pelota. No, mira. É outro dianteiro rapidísimo que vai moi ben, define moi ben de cara a gol. Foi unha gran temporada desde aí que o chamaran para a selección. Sí, está debutando na selección Fariñas, efectivamente. Falta. Estamos a piques de chegar ao minuto 20 desta primeira metade. Xoga Francia. Ollo porque un gran lanzador, Lilian Irigoyen. Estamos vendo acción repetida. Por ter mar do xogador, non deixar de avanzar, basicamente foi falta de Manu Suárez. Arriba. Que non falla os xogadores franceses de cara a pau. Temos que evitar as faltas tan cercada aí porque aí son tajantes. E non só xa balón para, son tamén en xogada, como vimos antes, Artois define moi ben. Estamos como pasou no partido feminino nese momento crítico, Sí, estamos agora un pouco. pouco. Parece que Francia encontrou o seu sitio, o seu ritmo. Que nós non encontramos de momento. Francia está movendo moi rápido o balón, está sacando moi rápido as faltas, sacando rápido portería, está lle dando unha ventaxa. Está nos costando máis. E aí a Man está xogando moi ben, agora. Fai moi boas combinacións, mirade como se adía. Que rapidez. Que ven a defensa de Couso, ¿no? Sí, moi ben. Que gran acción defensiva, moi ben defendido. E agora imos ver que pita o árbitro. Con iso marca, aquí neste deporte, outra, venos moi ben esta xogada, non hai o córner tradicional de sacar desde o canto, non? Cando o balón sae pola liña de fondo, o umpire marca o punto exacto onde saiu, e a liña que chama 45-45, sacan sempre co balón desde o chan. Entonces, ten que sacar o balón desde aí, ese sería un córner, e podes ir a punto que efectivamente anota. Desde 45 anota. Sí. De 45 metros. Anota esa acción Baptiste Lesen. Entón, ese é unha... Bueno, volve a entrar Leborán outra vez, xa descansou. E na sección. Entra tamén... Sale Couso. Sí, sale Couso. Sí, creo que Gonzalo Cerviño que entrou. Sí, Cerviño, xogador do Pontevedra. Estaba xogando Diego Dieguez. Moi ben, Dieguez. Galicia buscando... Que ben o pase, moi ben. Recurtar diferenzas, Leborán. Que ven buscando a Leborán. Que mira que ben gano o balón, mirade. Diferenza de estatura e pero para él non é un impedimento. O máis listo da clase lévase a pelota. Vamos ver Increíble. Leborán. Pasos. Sobroulle un paso a Leborán. Si, se cadrei, tiña que buscar o apoio con Juan Fariñas, que lle devolvería o balón e tería a posición franca para ir a punto a gol. Bueno, hai que intentarlo. Xoga Francia buscando o desmarque. Francia está moi rápido. Combinando moi ben a mao, ou tampouco renuncian ao xogo directo como vimos agora. Atrás, pase 30-40 metros e buscar a posición de desmarque. Balón arriba. Complicado ese balón, é difícil.
Acción de Daniel Santalla, recupera Francia, eles agora queren abrir oco no marcador, o golpeo a paus. Unha selección prácticamente infalible. Sí, son moi eficientes no tiro a paus, son moi eficientes, aparte que sempre buscan esas posiciones, decir, mientras que nós tendemos a buscar máis o gol pola costumbre, e pola calidad dos dianteiros, vemos que Francia busca máis mover o balón, buscar tiro a paus e asegura os puntos e pouco a pouco, pois mira, punto a punto vai asegurando. Sí, non deixan de ser estrategias, non? Ir punto a punto ou ir de 3 en 3, pero claro, evidentemente é mellor ir de 3 en 3, pero é moito máis difícil e complexo. Francia quere aproveitar a precisión dos seus lanzadores. Están xogando moi ben, están sendo superiores. Nas paredes e nos pases están moi rápidos. Non estamos encontrando esa fortaleza defensiva que nos caracteriza. Agora mesmo o marcador. Estamos sufrindo un pouco, ahora outra opción, outra falta para eles. Sería 6-12. Que lógico que anotasen. 6 arriba Francia. Tiro a paus que coa precisión que teñen da medo. Velaísta perna esquerda. Punto, ¿no? Sí, punto. claro, sí. É que son moi bons. 6-13. O tiro a paus son moi bons. Agora mesmo Francia estaría no top europeo das seleccións. Sí, claramente. No top mundial. Efectivamente. Sí. Eles no mundial de 2000 chegaron a final. Sí, quedaron segundos, perderon contra Nova York, que foi o campeón. Nova York e Irlanda B. Claramente. Básicamente. Digamos. Sí, bueno, Irlanda neste mundial non participa, os irlandeses xa non teñen permitido participar porque están noutro nivel. Claro. Sería un mundial co resto do mundo sin contar a Irlanda. Obviamente en Irlanda Nova York levan. Quero apostar a que a selección de Nova York son 90% son loiros e rubios. Son todos con nacionalidade americana pero con apelidos irlandeses, sí. Probablemente. Moito McCallaghan, non? Sí, O'Neills, O'Hara. Seguro que se chaman. Ollo, un novo tiro, non fora. Pois aquí Dano fora os umpires. O árbitro o árbitro tamén. Refrenda o árbitro. Moi ben. O xogador francés protesta, pensa que foi punto, pero unha vez máis os asistentes din que non, e o árbitro corrobora esa decisión. Moi bo saque, a ver se aí vai piques estivo de pitou. coller esa pelota Juan Fariñas. Temos que intentar conectar máis con esos días. No momento no que conectamos facemos moito dano, non? Sí. Entón, a ver se Leborán e Fariñas consiguen. Ademais agora están os dous no campo. Si son rapidísimos, van moi ben, definen moi ben. Estamos a piques de chegar ao minuto 25 desta primeira metade, quedan 10 pro final. Lembramos neste partido amigable internacional entre Galicia e Francia, xóganse 35 minutos, dous tempos. Que ben vista. Ben visto a Yupe aí. Yupe aparte xogador que sube moi ben a bola. Un xogador que ten un tiro fortísimo. Ve a Fariñas, moi ben, recibe, vai encara moi ben, vaise. Cruzou un pouco o tiro, pero bueno. Un pouco de máis. Esa xogada que temos que buscar, non? Que é o noso principal poderío ofensivo, non? Buscar esas xogadas rápidas e que os nosos dianteiros intenten definir. Eso sería moi importante. E outra curiosidade é ese pequeno pratiño. Hai o cono, sí, efectivamente. Colocan a pelota aos porteiros para poder está golpear. Permitido, o que hai que facer unha vez que saque seco hielo e metelo dentro da portería, teóricamente. Non sei se aquí o vai facer o porteiro francés, non? Agora non, pero teóricamente non podes usar o cono no campo, pero si está permitido sacar nos saques de son nesas circunstancias. Esqueceuse agora o porteiro. Agora vai a por él. Non quería sorpresas, sí, por si atacaban por si atacaban rápido, dixo. Pois se recuperamos rapidamente o balón, non ten quería. Que deixalo aí como está facendo agora. Efectivamente. E aí vemos o porteiro de Galicia, David de la Torre, a Cebo. Cebo que Cebolo realmente, que é o seu alcume como futbolístico. Que ben. Chega Rubén. Eso falta. Bueno, debería ser falta porque foi falta. Cando o xogador ataca o balón coas mans, claramente. O rival non pode atacalo co pé, non? Que ben. Moi ben, Cebo. Moi ben chapado, moi ben. Juan, o que entende aí nesa xogada o árbitro é que aínda non tiña. Claro, que non tiña opción de xogar o balón coa man, efectivamente. Que non había risco para. Estaba moi lonxe que non podía coller o balón. El Leborán claramente entende o contrario. Que boa presión. Vamos ver a acción repetida nesa acción na que a subía. Que boa anticipación, que ben, Cervi, ben. Que pode continuar o xogo. Canario, veña Fariñas. Eles en defensa están moi rápidos, están se anticipando moi ben os nosos dianteiros. Sí, a verdade que sí, están sendo moi rápidos. Moi rápidos. Xogando aí Micael Bonet. Rápidos, non duda. Fora, ben. Parece nos falta un pouco de sorte tamén, non? Eles
Están tendo moitas opcións de tiro, nós estamos tendo moi poucas. Cebo que tamén coloca o Pratiño, xoga en curto. É fundamental para poder mandar o balón a unha certa distancia. Moi ben. Leborán. Boa anticipación defensiva francesa esta volta. Ben, Juan ben pechado aí. Ben esa presión, moi ben presionado. Está moi ben aguantando. Ahora moi ben. Agora Francia que está xogando os seus mellores minutos. Falta. Si están sacando... Están sacando que non nos dá tempo a nada. Colocar. Estamos un pouco doble bote. Están sendo máis listos aí. Gran acción de puntos, sí, sí. Sería doble bote aí, pero bueno. Moi boa acción individual de todos xeitos. Micael Bonet marca o punto número 14. Un partido moito máis asustado. Francia agora está se distanciando no marcador. Estamos un pouco precipitados. Aí perdemos o balón moi rápido. Non temos o balón nada de tempo. Temos que intentar calmar un pouco máis o noso xogo. Está durando moi pouco. A posesión, Alicia, moi pouco, sí, moi sí. pouco. Moi pouco, eles despois... Si está dominando Francia. Ten as ideas máis claras en ataque. E non o pensan nunca. Mirade que rápido arman a perna e que precisión teñen. Nese sentido, o tiro a pau está sendo increíble. Ahora vemos como vai sacar Juppe, que ten un golpeo de balón moi potente. E que vai intentar poñer o balón no borde da área rival. Sí, vai se poñer pa Fariñas ou pa Leborán. Fariñas ou Leborán poden recoller o balón. 15 puntos leva Francia, 6 Galicia. Os franceses que despesan esa pelota, enfádase porque entende que hai falta o xogador francés. Vai Juppe, moi ben, moi ben. Vai Juppe. Xoga con porteiro, moi ben. Aí Cebo cambiando a orientación do xogo para sacar esa pelota. Manexando Pablo Bermejo. O toque en curto de Bermejo, vamos ver se por aí poden xogar a carga. Balón para Fariñas. Que ben. E aí a intercepción. Pase legal de Fariñas. Penso que desde aquí non se veu ben, pero penso que lle deu... Sí, que unha acción. Non houbo golpe, non sei, que lanzou a bola, iso non está permitido. Como recordar aos espectadores que no pase Coman ten que haber acción de golpeo, claro, non podes lanzar a bola, non? Por aí tiñamos a Jano dando instruccións, a Alexandre San Martín. A ver, buscamos a punto Canario. Moi bo saque, moi ben. Moi ben. Hai unha mágoa, pero ben. Vaise fora, pero estuvo ben intentado. Por moi pouco marchou fora esa pelota. E aí empezan... Volve Corva. Está mal, se sai coxeando. E sale Juppe, que tamén necesitará un descanso despois de la lesión. Sí, tamén. Falta un xogador que empurrou por detrás. Rubén Leborán. Volve a sacar rápido, volve nos coller un pouco desprevenidos. Que gran parada de Cebo. Moi ben salido. Grandísima parada de Cebo, ollo porque Francia volve agora por arriba. Punto Coman, o que comentábamos antes, efectivamente. Coman, podes ir a punto, non a gol, non? Aseguras, estás tan cerca, non ves claro tiro a gol, vas Coman e aseguras. Foi moi inteligente, non tiña ángulo, está presionado. Prefirió asegurar Coman e ir a por punto. A gran parada de Cebo e logo a inteligencia de Tony Hersé. Sí. Tirando Coman non... Sí. Hersé marca o punto 16. Sí, estamos un pouco quedándonos cortos. Sí, estamos quedándonos cortos cos pases. Non somos un equipo preciso normalmente nese tipo de xogadas. Demasiadas imprecisións. 6-10 arriba, 6-16. Estamos un pouco nerviosos, quizá. Sí, bueno, igual tamén o ver que imos tan por debaixo no marcador, estamos pillándonos un pouco. Punto outra vez. Bueno. Increíble. Outro puntazo, 6-17. Que non fallaron nada, Fallaron 3 tiros de o mellor de 15, non sei. Temos aquí se nota moita diferencia. Francia anotou xa 15 veces. 15 anotacións, e nos anotamos solo 4. Aí está a diferencia, por iso o voltado do marcador agora mesmo. Veña, Fariñas, vamos. Fariñas. Vamos. A gol. Está ben. Está ben. Mellor un Canadá. Facía falta romper esa dinámica de un anotar. Facía falta marcar un puntiño. Sí. 7-17. A pena. Tirou con todo aí, a ver, se pillaba a portería, pero... Había que marcar canto antes para un pouco romper esa dinámica sernosa. Que ben recibe o xogador francés. A lo menos asegurou o punto Fariña. Quitou falta outra vez, penso que por empurrón. Xa tiran a punto. Que punto, 18.
18 puntos para Francia, 7 para Galicia. Bueno, Pero aí está o árbitro irlandés, J.J. King. a verdade é que están sendo mellores. Estamos tendo moitos problemas na clase de balón agora. Eu creo que hai un Moi problema ben, tamén ben xogado, moi ben. de confianza, non? Confianza Pode cega. ser, pode Sí, ser. porque Francia- levamos tempo sin anotar. Bueno, ahora porque marcou Fariñas, pero levamos tempo Corba sin con esa perna anotar esquerda, ningún. busca punto. Vaya gol. A Corbatiña. Gol. Gol. Un pouco de sorte, ben, ben. Moi ben Corbay, sí señor. Gran xogada. Rexeite Segundo no gol. defensor francés con un pouco de sorte, pero bueno, tamén fai Mais falta. fixo a Mago moi ben, Moi ben. evitando o defensor. En todo deporte fai falta ter un pouco de sorte. Bueno, vai nos vir moi ben. Este Poder gol un pouco de confianza, para coller sí. confianza e xogar como Sobre todo ver que conectamos ben por banda, recibiu ben o balón Fariñas, que xogou atrás. apoiouse ben en Balón Corba. para Galicia por pasos, moi ben. Necesitaba Galicia ese momento de confianza, ese chisco de 13 sorte. metros. 13 Porque metros o porque o xogador xogador francés francés retirou a bola, que penaliza. Entón, a ver se agora vemos a Juan Fariñas, está tirando o desmarque, o Adriano. O que pasa é que non estamos sendo tan rápido sacando como fan. Eles, Estamos por exemplo, dándolle tempo a colocarse. De 10 a 18, xa chove menos, estamos Sí. a minuto e medio do final desta primeira metade. É importante agora acurtar un pouco máis. Ben, Juan, que ben Fariñas aí, que ben. Que Acabar ben esta primeira metade, Estamos acabando moi Corba. ben, punto. Que ben, punto. Corba. Ai, non. que mago, bueno. Moi ben. Pois estamos moito mellor, acabando moito mellor a primeira parte, Estamos tendo confianza. moita máis confianza e, bueno, fainos moita falta. Penso que vai entrar Santalla, os adores cerdeiros de la Liga, Debutando. aquí con Santalla. selección, así que moita sorte. Ese balón ten que ser noso. Daniel Santalla preparado para entrar, ollo lanzamento arriba. Fora, ¿no? Fora. Están dubidando Sampaio. No, dan o punto. E o árbitro di que sí. Pois Sai Adriano, Sale entra Santalla. 10-19. Santalla é un xogador moi físico. Ten unha calidade tamén individual. E dalle Sí. a porta. A ver agora. Que ademais o de O Rubén xogador, Leborán parecía xa Noso, toca aí. difícil Si, penso que Rubén xa non vai. Que ben, Juan. que volva ao terreo de xogo. Que ben esa xogada. Polo menos punto. durante esta mitad. Falló. Fora. Oh. Ai, Raro. qué Dieguez, raro nesa, Dieguez, a esa distancia, Sí, sí, ¿verdad? sí. Moi O raro, xogador- están nerviosos. Sí. Unha eficacia moi alta desde esa posición. Diego Dieguez. Estamos tendo un pouco de mala sorte aí de cara a punto. De cara a puntos, sí. Unha magua. Moi ben esa xogada, tocando o balón para evitar que o xogador francés o controle e armando a xogada, moi ben. Ben Muy Diego bien, con Santalla. Moi Santalla. ben, veña. Aí vai busca Mario. arriba. Galicia. Veña, Con Juan, aí ganou a posición. o francés vai pitar o árbitro, pero debería pitar balón para Galicia. Falta de Juan. Tienes aí. Ele sacan rápido, moi rápido, buscando sorprender. Falta. Golpeou por detrás, supoño Sí. que Estamos por riba xa do 35. Vamos ver canto Sí, engade. pero o- mellor aí va unha falta que seguirán avanzando e máis de... mostra carta. No, están falando. Dicíades que non había un criterio definido a hora de engadir aos 35 e un pouco a estimación do Do árbitro. árbitro, Sí. sí. Non Sí, é sí, como no fútbol como que está pautado tanto por cambio, tanto por aquí un pouco. Sin Se sacou cartón. cartón amarelo Sí, porque entende que vai sacalo, aí está. eu penso que por reiteración, pois xa lle pitou antes un par O de tema dos faltas a cartones Bermejo. sí que vai diferente tamén en femenino como en masculino, É porque verdad, tamén certo. no femenino sin a min ou a calquera Que xogadora ben, nos sacan Juan, un que cartón ben. amarelo, temos que salir 5 minutos fora do campo. Ajá. E aquí, sin embargo, simplemente unha sanción. Tamén comentar que hai un cartón negro neste deporte, hai Solo no amarelo, masculino. vermello, e no masculino hai un cartón negro que implica expulsión, pero pode haber sustitución. É dicir, o xogador que recibe o cartón negro non pode continuar no partido, pero pode entrar outro xogador no seu lugar. Sin embargo, co vermello non podería entrar nadie no seu lugar. Cando acaba de anotar Francia o Penso que seu vai punto pitar número xa. 20. Dez Galicia está a piques de indicar o final desta primeira metade o colexiado Moi ben irlandés. Santalla, Ben que ben Santalla. Santalla, Pa dentro, pa enorme. dentro. Vamos ver se pode ser a última de A ver se alguén lle Galicia. apoya, moi ben, Corba. Veña Juan, Xogando Que tercer por gol, ben. gol. Aí está a manobra baixo. Que pena, magua. que lástima. Se non Moi as boa falla, situación. Fariñas. Sí, non as falla. Fariña Pero- activo o punto 13. Pero- Ese gol que o Que nos colocaba a viña moi 7. ben. Pero ben, moi boa xogada, Santalla, Corba. Sí, é nos verdad fai que a falta esa xogada fluidez en estuvo ataque increíble. que nos faltou na primeira parte, fainos moita falta agora, Xogada estuvo moi ben, como colleu o balón Chega Santalla. Canario, chega Alberto. E agora xoga Francia.
Ben Juan, moi ben Juan. Ben presionado, fora o balón. Moi boa presión defensiva de Galicia. Acabou. Acabou a primeira metade no campo universitario de Ourense. Empezou ben Galicia, acabou ben Galicia, pero polo medio Francia dominou. Impuso o seu xogo, sobre todo a súa eficacia no tiro a paus, que foi tremenda. E bueno, eu predecía un partido moi asustado. Bueno, Francia soubo poñer o seu xogo, verdade, Alba? Ese xogo que fan eles de xogar moito a man, buscar moitas posicións de tiro, definir, mentras que nós non buscamos Francia non pensa a hora de buscar o gol, xa veo a opción de tiro a paus e xa non pensa. Nós buscamos máis un pouco o gol, buscamos máis a Leborán, a Fernández. O noso esquema no campo é deixar os dos dianteros moi arriba, non? Que intenten recibir e encarar. E bueno, unha mágoa a lesión de Rubén, que vemos que ten que ir acoseando, se poderá volver a entrar. A ver se pode volver na segunda metade, porque é un xogador crucial. Pero de todas formas, compre dicir que Galicia agora recuperou un pouco o xogo, e na segunda parte eu espero que vaya medrando co partido, non? Con fixe selección a Pódense remontar esos 10 puntos. Sí, claramente. 10 puntos en 35 minutos son moi remontables, non? Pois agardamos que así sexa. De momento nos facemos unha pausa para descansar, porque os xogadores ben o merecen. Galicia ten 10 puntos, Francia 20, 10 arriba o combinado francés. Veremos o que sucede o reinicio deste partido internacional, o primeiro que se transmite en Europa fora de Irlanda. A Televisión de Galicia ten a honra de facelo. Un saúdo desde o campo da Universidade de Ourense. Volvemos ao inicio da segunda metade. 1, 2. Acaba de principiar a segunda metade no campo da Universidade de Ourense. Partido entre seleccións de Galicia e Francia. De momento resultado de 10-20. Ese tiro a paus que sube o marcador. 10-21 comeza outra vez Francia como acabou. Impecable. Sí, con moita efectividade de cara a paus. Primeiro balón en ataque do combinado francés. Posición de tiro e definen. Entón, moi boa recuperación defensiva por parte de Galicia. Temos que intentar ter máis un pouco a bola, que haxa máis posesións máis largas, a darlle o balón a Francia porque o xogador galego foi co pé. O que comentamos un pouco o remate da primeira parte, Tomás, temos que Galicia agora ten que intentar ter máis a bola para que Francia non teña esas opcións de tiro, non? Coa posesión deféndese mellor. Na realidade, non? Entón, sí, efectivamente. Temos que intentar ter un pouco máis o balón e cando temos, se dicimos ir rápido cara arriba, intentar acabar xogada, porque senón vemos los franceses. Bo tiro de Francia, outro puntiño. Irigoyen, como está. En apenas un minuto xa anotaron dúas veces. Cada vez vai facer un pouco máis costa arriba, non? Cando ves que o marcador aumenta, o tempo pasa, mentalmente é moi difícil manter a calma e Sí, eu creo que dos últimos 8 lanzamentos Francia non errou ningún. Errou un par deles ao principio do partido, eleva 8 de 8. Implacable. Sí. E creo que iso lle está afectando a Galicia anímicamente, non? Ese acerto do 100% de Francia nos lanzamentos. Eu penso que, mira, vai tirar a pausa outra vez e anotan. Sí, é que non arriesgan. Podería seguir en carreira e ir a gol, pero prefieren asegurar. Claro, que o camiño é último minuto, 3 lanzamentos a paus, 3 puntos. Efectivamente. E non arriscan a un lanzamento a gol. 2 minutos 20 segundos e Francia leva 3 puntos xa, non? Entón, hai moi ben Santalla por arriba. Leborán gañou aí o espacio ante o defensor. A boa nova é que Leborán está recuperado. Vamos ver se pode acabar a xogada. Que increíble Leborán. Que paradón. É impresionante a forza física que ten, como se vai. Bruno, o porteiro de Duroché, sí. Bruno Duroché, vai a parada, mírala. Como consigue armar a perna en nada e bueno, entre dous defensores. Un auténtico amago, porteiro moi rápido sacando a Mau, tamén hai que dicilo. E bueno, e aí marcaron o 45, por onde saleu o balón despois de... Aquí o córner non existe, verdade, Alba? Temos que tirar a 45 metros. E Yupe que vai moi ben, a ver se marca punto. Increíble Yupe, oi unha pena, unha mala. Antes foi Dieguez, verdade? E agora Yupe, que son xente que non te define nesta situación. Yupe normalmente de 7 tiros, 7 puntos para Yupe. Efectivamente. Entón, incluso aí Galicia a veces non está tendo... Está perdendo a confianza un pouco, tal vez polo marcador. Eu penso que en canto fagamos un par de xogadas boas, un par de anotacións que nos vamos a enchufar o partido, e temos que acabar impoñendo o noso xogo tamén. Aí vai Fal. Mario, non? Sí. Santalla. Moi ben. Santalla. Levanta moi ben. Busca. Ben o apoio aí de Mario. Eles están defendendo moi ben. Ben o intento de tiro de Mario. Falta por Galicia. Anterior, sí. A diferencia que hai, por exemplo, que se pode observar aquí,
Mario tirou, tiña 3-4 xogadores franceses e antes vimos os tiros dos franceses moi cómodos, sen oposición, non? Exacto. Entón, Francia está moito máis metida no partido agora mesmo que Galicia. Non estamos empezando tan ben como deberíamos. Pero unha vez máis, 35 minutos dan para moito. Sí. Bueno, esperemos que... sigo insistindo que 2-3 xogadas boas de ataque galegas. Moi ben o tiro de Mario. Ui, unha mágoa. Buscando sorprender aí no bote, diante de Bruno Durocher. Marchou fora o lanzamento de Mario Iglesias. Bueno, tamén hai que lembrar que o rival é de moita entidade. Sí, efectivamente, non é un rival calquera, que leve un mes xogando a isto, efectivamente. Son moi bons, mirade que ben se incorporan, que ben. Outro tiro a paus. Facilísimo. Claro, que están tirando con unha facilidade asombrosa, non? Pois manteñen ese 100% nos últimos lanzamentos. Xa comentábamos antes do partido, Tomás, que son moi bons de cara a tiro a paus, efectivamente están cumplindo coas expectativas. A nos falta nos cumplir coas nosas, esa definición arriba dos nosos dianteiros. É que nin se plantexan tirar a gol, Non. Teñen tanta efectividade a paus que nin se plantexan tirar a gol. Eles están facendo moi ben o seu partido e nós non estamos tendo opción de facer o noso. O capitán Florian Bullani vai ir a punto outra vez a punto. Que increíble, Sí. Ahora Galicia presta un pouco máis de moral, teñen que activarse outra vez, teñen que meterse no partido como final da primeira parte, porque senón despois vai ser moi costa arriba. Bueno. 24 a 10. Moi ben, Corba, coa zurda, moi ben. Non pensou, recibiu. Ben, eso está moi ben. É que nos fai falta anotar. Confianza. Bueno, comentar que, por exemplo, no gaélico, non sei se vos fixastes, bueno, pois os xogadores non xogan con nome na espalda como é típico que estamos acostumbrados no fútbol de ver os nomes, porque un pouco a importancia do gaélico é o equipo, non o xogo individual. Sí, iso é certo, iso non veredes nunca pois que haxa nomes nas camisetas ou ese tipo de cousas. Tamén compre recordar os espectadores o terceiro tempo, non? Que na Liga Galega, por exemplo, cando xogan dous equipos, o equipo local sempre organiza o terceiro tempo por equipo rival, é unha como no rugby, ¿no? Efectivamente. Sempre un terceiro tempo que, bueno, unha das partes máis interesantes tamén do deporte. Isto hai que dicilo. Sobre todo amateur, ¿no? Claro, a que te lo conta. Porque se enriba de deixar os cartos, de facer o esforzo, de traballar toda a semana. Porque ás veces, por exemplo, non sei, se xoga o equipo da Coruña no Grove, pois o desplazamento longo, e ten que facer case 2 horas de coche para xogar 1 hora e volverte, pois non. Entonces, intenta buscarse un pouco, pois esa primeira complicidade entre os clubes, esa boa relación. E logo sempre hai equipos que teñen mellor terceiro tempo que a outros, non? Home, claramente, iso, pois. Home, claro. Pois facemos o que podemos, pero sí que hai. Que teñen zona de preparar o mellor, non? Vai tirar coas que... Francia, gol, agora sí. Cebo chega ao tanto. Que desafortunada xogada, que mala sorte. Moi desafortunada, que Galicia non está tendo nada de sorte. Tivo Cebo e o gol de Lilian Irigoyen, que está facendo un partidazo. Foi aí un despeje con mala suerte, sí. Viña do Pau contrario. Aí colleu unha contrapé a Cebolo no despeje, non pudo recuperar, sí. Quedoulle Irigoyen a pelota morta e non tivo máis que empurrala. Tuvo mala suerte aí Cebolo. A cousa está xa moi difícil. Pero bueno, hai que buscar, intentar chegar, por lo menos eso, buscar sensacións, non? Exacto. Un resultado máis apretado. Se no marcador non se pode dar a volta, pois podemos buscar sensacións. Parece que un dos xogadores franceses se lesionou, Toni. Sí. Que mirando o resultado 21 puntos anotaron os franceses, é impresionante. Increíble. É que penso que fallaron 3 ou 4, non fallaron moito máis. Son números de xogadores irlandeses, basicamente. É increíble a facilidade coa que están anotando. Efectividade tamén, claro, que e das distancias, porque tampouco están desde moi cerca. Ahora Galicia ten que empezar a construir un pouco xogadores de atrás. Aí Santalla, verdad que está facendo un moi bo partido, está baixando moito, recuperando os balóns. Moi ben, eles arriba están pasando moi ben. Pablo Bermejo xogando con Juan, a ver se Juan desatasca un pouco a xogada. Eso é moi ben. Francia non para de presionar arriba. Falta no pase. Aí vai Leborán. Sí, subiu unha, sí. Minuto case 44. Pase que houve falta. Ahora temos un pouco máis o balón, a ver se empezamos a combinar un pouco máis, nos precipitamos. Moi ben visto aí Canario solo, a ver se Canario se lanza
a lanzar, Mario busca punto. que el ten un bo tiro a punto. Puede ser un buen lanzamiento a Baixo. Muy ben Santalla. Demasiado centrado que Magua. Aí poderíamos comentar a diferencia, ¿no? O equipo francés buscaría punto, Punto, nos e buscamos nos Sí, gol. sí. buscamos o gol. Un pouco polo marcador tamén, ¿no? Tamén. Porque hai que intentar recortar de 3 en 3 Obrigados por las as circunstancias. pero vemos un pouco a mentalidade dos dous equipos, ¿no? Pero vemos que o porteiro francés un contra un, a verdad que Moi seguro, moi seguro, sí, sí. Adiantase Mario, hai que pere que non chegar aí. Sí, de feito a goles estamos empatados 2-2. A Que ben, diferenza Bermejo, Muy moi ben, ben, esa Bermejo, anticipación sí, sí. defensiva. son eses 21 puntos contra 6. Busca atrás, moi ben, moi Muy ben. ben. Corva dalle. Apoya Corva. Corva aí estuvo un pouco lento. Que xoga Francia. Si que recupera, sabe moi rápido. Vai probar a punto, efectivamente. Efectivamente. E gol, punto, punto, perdón. punto. Tremenda, Muy ben Tremendo, lanzado. sí. Mete medo Francia coa efectividade que ten Impresionante, impresionante. neses lanzamentos. Bueno, vemos que vai debutar o O porteiro do Auriense, ele daqui da casa. moi ben. Aplausos para Jacobo. David de la Torre Cebo. Entra no Jacobo, terreo de que xogo. debuta, que esperemos que tenga un futuro prometedor. Exacto, moi xoven, Jacobo. Jacobo Dorribo. Ahí está golpeando esa pelota. Saltaba Santalla, falta. Francia rápidamente sacó por medio de Michael Bonet. Aí está Bonet conducindo como esa se pelota. corta. Oye, porque pode chegar o gol. Punto. Fora. Fora. Bueno, ben, Pois ben. nin gol nin punto, mellor. Efectivamente, moito mellor. 28 puntos para Francia, 12 para Galicia. Esta acción repetida escorouse demasiado e creo que chegou a tocar aí o Penso xogador. que sí, penso que Sí, de aí, feito, sí, aí 45, teria que haber efectivamente. tirado Da coa 45, man sí. e hubiera asegurado moito mellor. Pero me pitó 45 o árbitro, efectivamente, con buen criterio. Lanzamento de 45 metros. Moi bo criterio árbitro. O xogador francés. E supoño que notará tamén, a ver. A se ver, queda un desde pouco esa curto. distancia é un pouco máis complicado, pero... Baixa. Fora, menos mal. Pois é o primeiro tiro a paus que fallan Nesta segunda parte. na segunda metade. Increíble. Efectivamente. E ademais cando máis cómodo parecía, porque está a pelota no céspede, toda a comodidade do mundo. Valles mellor ese Vais mellor en lanzamento en carreira, sí. Moi bo Arriba. saque, moi bo saque. Sí, moi ben. Temos que anticiparnos máis. Pero- Están gañando todos Sí. os tipos de balóns. El vai ir a punto xa. Rapidísima Francia, agora sí que pode intentar buscar o gol. Vai a Non, punto. a punto. Ah, claro. E fora. Non, dentro. Si dentro, marcaron. Sí. Sí. Marcaron dentro finalmente os umpires. Si dudaron, pero... O final deron o Francia está punto. mallando en Galicia con ese xogo a punto a Sí, a punto. Falta lugar de- muchísima fluidez aí, ten que haber máis apoios. Falta aí un pouco de confianza aí na saída. Eles están, Francia a nivel defensivo está presionando moi ben. Sí, metidísimos no partido os A saída franceses. do Sí. balón nosa. Sí, están moi metidos no Entón, partido, falta a a verdad favor que de sí. Francia. Tanto defensiva como ofensivamente. Non están dudando. Entón falta a favor de Francia. Non sei exactamente o que quiere quitar. Pero bueno, Subió outra opción la- máis para que suba un punto no marcador. Francia. JJ King. Creo que tirar Antoine, aí sí, cayó o balón xa. É unha técnica, ten moi boa técnica de tiro. Apunta cara ao lado contrario, agora fai o xiro aí pro Exacto. golpeo. Fora. No, fora. Fora, sí. Bueno, menos mal, veña. Algo positivo. Unha boa nova Era un minuto. tiro moi complicado, Era a verdade. complicado, Sí. era complicado, sí. Non había moito ángulo e a distancia, repetimos, engana moito, parece fácil, pero cun balón que pesa Con ese peso e con ese ángulo é moi complicado. moi complicado. Eles recuperan rapidísimo. Mirade que rapidez. Uf, ollo porque aí sí que Aí pode moi tirar a ben. gol, a Moi parada. Moi ben, parada, Jupp Jacobo, estivo moi ben defendendo e a parada de Jacobo. Couso acaba de facer. Igual penalti, non? A ver que pita o árbitro. Non, Pita falta. vale. Falta. Falta. O que pasa que aí en 13 metros esa falta Sí, fainos vai ser moita punto. pupa. Sí. Sí. Vai ser claramente punto. Esta acción repetida, o tiro abaixo, a parada é magnífica. Moi bo, Sí, moi a bo verdad Mau, que un moi bo despeje. Mau. Sí, moi bo Mau. Parada de Jacobo Dorribo. E Couso pois intentando evitar o 45, pois ao final Punto. Esa falta, é punto fixo para unha Francia. falta. así que- Comodísimo. Eso era un caramelo, ¿eh? A esa distancia para Lilian Irigoyen. Se está facendo un partido completísimo. Moitísima efectividade no tiro a paus. Moi bo saque. Ben, por fin recuperamos un balón de saque. Moi ben, Para venga. Juppe. Moi ben, moi ben. Venga, A ver se pode Vamos a ver. Canario.
intentando facer xogada. Eles defensivamente están sendo moi intensos, 45. 45, sí. Esas Sí, fixeron un situacións, bloqueo. cando Francia ten ese tipo de situacións cerca da área, consiguen marchar sempre a buscar posición de tiro. Sin embargo, eles agora tivemos nosa opción, recuaron moi ben, encimaron moi ben o noso xogador. Non magua. Vamos ver. Vai tirar Jacobo. Ten moi bo golpeo de balón. A Sí, paus. xa se veu cos saques que Cos fixo saques, que foron sí, sí. moi bons. Então esperemos que sume un puntiño para o noso combinado. Aí Jacobo, golpeo, lanzamento, arriba. Moi ben. Ai, Un que pouco pena, desviado, Boris, pero moi ben de Por moi potencia. pouco. Volve a portería. Jacobo do Ribo. Perdeu algo de intensidade o partido porque Francia teno absolutamente A verdade é que controlado. o partido está moi a favor de Francia, vamos a decir. Faltalle un gol a Galicia que poida, Varios goles. pero un polo menos para recuperar a Sí, confianza. o que fala un Sí. pouco de ter sensacións, de reactivarse, non? De meterse no partido outra vez. Exactamente. Fora ou dentro? Pois eu creo que Fora, dentro. non? Fora. Pero no, deu punto o árbitro. O árbitro deu O punto. árbitro, O árbitro correxiu. Pois isto Correxiuse, deu é un punto. caso que falábamos antes. O umpire deu uno por fora, pero o árbitro ve no Precipitación, regalamos o balón a Francia, menos mal que recuperou Juppe. Juppe. Está facendo un moi bo partido para vir Sí. despois de estar parado Sí, e dunha lesión. Veu moi enchufado. Juppe que saca esa Aí vai pelota. Santalla, que está a tope Mira xa, tamén. mira xa. Falta, ben. Falta. Está facendo un partidazo. Falta de Ornopoxón. E aí vemos a lucha que ten Leborán Levorán cos aí. defensas Uf. El Leborán que se levou un golpe forte na faciana. Pois Sí, está, penso que sí. está recibindo todas, no nariz. Sí, completamente. Teñen aí el co Batiz, bueno, a miña pronunciación dos nomes franceses. Batiste. Eles están moito máis intensos teñen un punto máis de intensidade en xeral tanto en defensa como en ataque. En ataque tendo máis fluidez, as ideas máis claras. En defensa máis anticipación. Non sei, Aí vai Galicia, Diegues que desde prefire. logo, a xente que está vendo un partido por primeira vez, Galicia, non está encontrando o seu xogo, No, a verdad que non. Fora Por que exemplo, era estamos- Diegues que falábamos É antes increíble, que o sea, non falla a cantidad de nunca. tiros que fallamos hoxe teníamos que levar 5, 6, 7 puntos máis. O marcador realmente engana moitísimo. Non hai tanta diferencia entre as dúas seleccións. Non hai. Pasa que non estamos tendo esa certeza. Obviamente sí neste partido, non? É moi superior en moitos aspectos do xogo, pero en realidad non hai, que físicamente están Están Sí, como sí. toros, como balas. Van a tope. Sí, e sobre todo non vi moitos partidos de Francia, pero este grado de efectividade no lanzamento a paus non creo que poida manter en todos os partidos, senón sería unha selección prácticamente intratable. Con ese Teñen 100%, moi altas, 25 puntos de Son moitísimos. Son de moitos, tiros a sí, pao, a verdad que sí que pa un partido. 25 por 6 porque en goles están empatados a 2. Se miramos o marcador, Francia anotou 27 veces en 50 minutos. É dicir, que cada 2 minutos anota. Exacto. É unha efectividade altísima, é un ratio de oportunidades moi alto. Aí van. Oye, porque se pode levar esa Boa pelota. defensa Bermejo arriscando un pouco. e Sí, agora a verdad pita que falta. Hai falta, sí, o límite. Sí. Sí. Pero bueno, hai que defender o límite, non? Hai que defender moi o límite, hai que facelo. Ter intensidade para evitar que eles pues, cheguen aí e definan. Cal é o problema? O Sí. árbitro dá falta e eles non van perdoar. De novo Lilian Irigoyen, o lanzamento. Entón, punto tras punto tras punto. Sí, se ve que non arriesgan Eh. nesa distancia, mellor poderías pensar en tirar a gol, Sí, probar, pero e a gota malalla, está Hai unha cosa, ben, eu vexo que Galicia mentalmente non está no partido. O comezo da parte non foi esperado, Francia foi moi forte, anotando 4, 5, 6 puntos consecutivos. E efectivamente. cando ti estás, non sei que a vez que veña, se saímos a na segunda parte, anotamos nós, e pechamos un pouco Moi ben, a distancia, aí unha pena. e pasa todo o contrario, pois afundes un pouco, non? Hai que ter en conta que non somos xogadores profesionais, que non, Sí, sí, os no. rapaces fan todo o que poden, pero é moi complicado. Eles están xogando moi ben, combinando moi ben. Oye, o lanzamento a parada de Jacobo do Ribo. Moi importante, Jacobo, ver se Juan colle o balón, que E se os encontrasen unha peor versión de Francia, ainda poderían meterse no partido, No, pero pero se Francia estáse está- xuntando unha versión frouxa de Galicia, Sí, pero con unha claramente. espectacular de De Francia. Francia, sí. todo A verdad que Francia veu con todo, todo o que levou ao Mundial está aquí hoxe. están moi rápidos, falta. A caída, Todo falta anterior. Ten en conta tamén que, bueno, a ver, o mellor un está pouco, advertindo aí King a Juppe. sí, porque, bueno,
podelle advertir. Sí, esa acción repetida, o empurrón. Normalmente un árbitro, cando hai falta de cartón na primeira advirte, pues, en a segunda En a xa, segunda xa saca o cartón. e moitas veces incluso anotan esa advertencia, non? Para decir, entrou, non. Non, fora. Bueno, que raro, non? Noticia. Fallou Francia. Ben, Un tiro en carreira, errou Francia. ainda queda tempo para todo iso, recuperar sensacións, bo xogo, que Exacto. Galicia non se marche cunha imaxe tan pobre, non? Porque Unha mala realmente non é. sensación, porque realmente están loitando, Os equipos están moito máis facendo boas competitivo, xogadas. onde xoga moito mellor, moi boa xogada de Juppe, mirade que ben. Sí, Ben Yupe agora metendo ese balón aí Pouco demasiado longo. longo. Sí, demasiado. demasiado longo. Non lle sai nada a No, Galicia. nada, a verdade é que non, A Unha verdade é que mágoa. estamos nin en defensa nin en ataque non estamos acertados, é unha mágoa. Este Polo equipo ten menos- moito máis potencial, penso que vai entrar Alberto agora. Alberto. A ver se nos 15-20 últimos minutos vemos a Galicia Ben, real, non? Moi A ben. Galicia Moi ben aí Fariñas. anímicamente Vamos, Aí Mira, venga abre. Santalla. máis metida no partido. Punto. Santalla Está arriba. buscando moi ben buscado. Sí, dentro. Moi ben, moi Está ben. moi enchufado. Agora sí, Está facendo un gran Non se partido. notan os tempos do debut para nada, Sí, moi ben. efectivamente. Gran xogada de Galicia Está agora. tirando moito polo equipo. Sube o tabuleiro de marcas o 7º punto. 13 en total cos 2 goles do combinado que dirixe Que fácil Alexandre recibe, San Martín por favor. Jano. Francia arriba. Da nada, Uf. acaban de facer un punto. Saque logo o porteiro, recibe só, vírase e punto. En menos de 15 segundos logo do punto de Galicia. Claro, que marcamos Eso é nós, durísimo. A nós costamos un mundo anotar, eles en nada consiguen puntos. Hai que cortar a dinámica como sexa. É que están reaccionando moi rápido e nos estamos esperando. Sí, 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 Perdemos nós aí o estamos- tempo. Estamos un pouco dormidos. Xogando Francia, que recupera rapidísimamente a pelota. Balón fora de Francia. Aguantou una Vicent Dupman. Vai chamar a Cerri, vai avisar. Cartón. Vai sacar o cartón. Sácalo cartón. Sí, cartón. Con Marelo, supoño. Esa acción para Sí. Gonzalo Sabemos Cerviño. Foi unha falta totalmente intencional, non? Estaba en inglés cínica. Foi a golpear o xogador, non foi sin opción xogar o balón, foi a darlle, non? Entón ese tipo de faltas están moi penadas. Bueno, cartón xusto. Francia en curto. Aí vai Couso, moi ben a presión Eles que fixo, físicamente pero están, mirade que ten dos opcións Sí. de pase clarísimas. que ben aí Adriano. Agora o tiro a portería. Quedouse Que curto. ben. A ver agora Galicia empeza a construir Non, aí, un pouco. aí estuveron ben en defensa, fixeron unha boa presión. E que imprecisións por esa parte. Demasiados erros, sí. Non nos dura nada o balón. Poucos. Sin embargo, mira que claridade teñen a hora de xogar o balón a man. Sempre ten un apoio fácil, buscan fácil, pum. Que ben o bloqueo de Couso. Moi A ben. verdad que Couso en defensa hoxe está facendo un moi bo traballo. Sí que normalmente no seu club xoga É máis arriba, ofensivo, máis sí, pero hoxe está facendo un moi bo traballo en defensa. E ollo porque pode chegar o gol. Bueno, inapelable o lanzamento prácticamente a boca xarro. Sube o tanto de Antoine Botrel. Pero non é un punto, son 3. Debe ser o máximo anotador do partido. Mira como Sí. se aproveita a situación. Sí. Esa bola solta, non? Que ven, que atento está máis rápido que os nosos defensas. E aí é imposible xa para Jacobo do Ribo. E que eles están facendo un partido moi completo. Moi Mirade completo, que é verdad que non velocidade, están fallando. como se apoyan a Unha man. intensidade del 100% durante todo o Mira, partido. que boa xogada. Está Francia intratable. Outro gol, o cuarto. Agora mesmo Galicia está utilizando un símil, está deitada na lona, é dicir, está noqueada absolutamente. Temos que activarnos de algún Sí. xeito e temos que rematar o partido De de outra outra, forma. outra sensación. Está sendo isto Está xogando a para moi hacer xusto, moi xusto. un castigo durísimo. Durísimo, durísimo. 4 goles, 27 Aí vai puntos. Adriano, E que repito que non reflicte para nada a realidade que hai entre os dous equipos. E de novo cargando o xogo por esa banda dereita. Acción de Francia. Chegando fácil. Tiro a paos. E que unha máquina anotadora Francia nestes momentos, Bueno, hai que dicilo, os xogadores parece que anímicamente baixaron un pouco os brazos. sí, están un Sí. pouco baixos moi de moral. sí, están moi baixos. Pois aínda quedan 12 minutos. Sí, que se poden facer eternos, senón... Sí. Se non se produce a reacción rápida de Galicia, Que xa ben, non... que ben o palmeo de Adriano para Leborán. Leborán se pode Vamos ver, Leborán se encontra aí outro pro Leborán. lanzamento. pode quitar pasos. Leborán abaixo. Vai ao límite Leborán cos pasos Oh. sempre. Moi ben o porteiro. Mala suerte, pero o porteiro deles non encontrou unha verdad que está facendo Pero un unha vez gran máis, partido. Nós temos opción de anotar e buscamos o gol e terceira ou cuarta vez que Claro. deixamos de anotar e agora eles embargan.
a posición no pasa, pero en fin. Si un fallo para eles de vez en cando non Se nos... acaba non ben mal. Porque son todos os nosos pasos. Son os fallos, perdón. Sí, ademais, a pesar do resultado, Francia non baixa o ritmo Nada, para nada, nada. para nada. Non especula co resultado, nin quere... Queren marcar territorio. Sí, sí, Queren asustar un pouco. queren deixar ben claro que... Ben, Fariñas, esa pode Moi ser. ben, Fariñas. Moi ben. Sigue aquí. Ben, Fariñas. A Agora. ver se pode acabar aí a gol. Quixo acercarse tanto. Sí. Moi boa man defensiva, penso, dos xogadores franceses. Sí, a verdad que chegou o xogador Cando francés aí. Cando ia tirar, meteu a mão. Sí, 45. Penso que foi unha gran acción defensiva do defensa francés. Sí. Sí. Aí, Efectivamente, flash. xusto. No Efectivamente. último instante, Botáronse en riba os unha gols. mágoa. Sí, unha mágoa porque nos máis Fariñas non falla ese tipo de ocasións. Jacobo arriba. Moi Moito ben. Agora Ai, sí, Agora agora sí. sí. Moi ben. Oitavo punto para Galicia. Algo moi positivo, debut de Jacobo, moi ben. 8-6-14. Asumindo a responsabilidade, que pasou o primeiro partido na casa, pois E sacando os 45. moi ben. Hai que acabar o partido con boas sensacións. Hai porteiro de futuro, eh? Sí. No, Penso que un pouco era un pouco idea de Jano convocando Galegos hoxe. moi nova, iso. Mira hacer eso, moi ben. Que bo pase, Talento, que bo pase de Leborán. Agora sí estamos vendo a Galicia. Moi ben, Punto, moi ben. Sí, ben. Esa é a Galicia. Esa é a Galicia. A Galicia recoñecible. Moi Que quedou terceira no Mundial. Moi ben Rubén, Sí, sí, sí. en vez de intentar ir a gol, escollendo opción de tiro, sumas puntos, o rival non suma, teste máis o balón. Entón hai que buscar iso, hai que buscar acabar xogada, puntuar. O noveno punto para Galicia. Eleva 15 en total. Falta, bueno, esa defensa. Segundo veo o árbitro. Sí, favorable a Francia. Es decir, ese tipo de empurróns castígase, non se permiten. Aí está JJ King. Ese Lilian Irigoyen o que vai golpear. Entendo que a paus, eh? Sí, buscará o punto, a ver se non teñen tanta facilidade como antes. Corto, vaise. Vaise fora. Fora, pois empeza a errar Francia un pouco Sí, tarde, home, pero Bueno, temos Pero 10 minutiños. o que estaba claro é que tampouco era normal ese 100% prácticamente infalibles. Era unha porcentaxe de anotación moi alta e Esa intensidade, non? sí. Sobre tendo en conta que eles viaxaron e, bueno, pensei que estarían máis cansados. É que tampouco teñen tantos cambios. Están xogando No. con 3 cambios. Sí, o que pasa é que cando che sai todo de cara o Todo, cansanzo, absolutamente todo, decir. pois é menos sempre, non? Moitísima precisión no pase tamén, no xogo a man, no pase curto, tiña moitísima precisión, incorporábase, cortaba moi ben, e están facendo todo moi ben, Francia. Foi un gran partido, hai que recoñecelo, bueno. E nós eses balóns non estamos gañando. Si, os tiros, os saques de porta non Están gañando eles todos, boa falta Alberto para cortar. E que non se acerque máis. 13 metros agora para 13 Francia. metros, ahora poden sacar desde onde Sí. bloqueou Alberto. Rápidamente intentando que sorprender aí dentro da área. non nos poden Gol. Non pode ser. Pois gol acaba de marcar. Sinceramente, Antoine nós que levamos Botrel. máis tempo vendo a selección galega, iso nunca lle pasaría. Decir, No. a fortaleza defensiva deste equipo nunca permitiu este tipo de situacións ao rival e hoxe, bueno, hoxe é un amigable, esperemos que pasen todas hoxe. E non en A competición. competición oficial. Nas competicións a verdad que a Mirade, selección masculina outro está saque máis, respondendo moi o xogador ben. francés recibe solo, facilísimo, e agora fixo, penso que agora o xogador francés fixo que chama marca, non? Que é unha regla nova que está empezando a implantar, moi parecido polo australiano, que ti recibes e marcas, entón podes sacar como se que ben Fariñas, que ben. Exacto, como se fora unha falta. Eso é, Juan, vamos, Vamos, pa ya se dentro. pode Muy completar bien. a xogada. Fariñas, ben, Sí. moi ben. Eso é o xogo que desta selección. Rapidez e definición. definición, efectivamente. Faltanos ser máis expeditivos defensivamente, pero a ver se acabamos ben o partido, home, a ver se polo menos 10 puntos xa, máis 2 goles, 16 para agora Galicia. hai que buscar tamén quedarse con parciais. Ben Fariñas, que ben. Patada na cara, non? Do xogador francés. Parece que sí. Sí, eu penso que involuntaria. Sí, foi involuntaria pola caída, parece. Cando que A ver sí. se o vemos na Sí, repetición. levou un golpe na boca tremendo. Sí, penso que sí. Acción defensiva de Fariñas que vai sempre con moitísima intensidade. Falta clara. Aí cae. está ben. Ai, sí, totalmente involuntario. Sí, sí, sí. Sí, sí. Xírase cando está Aí, No aí chan, foi e involuntario. coa bota. Aquí o vamos ver, pero o golpe tremendo. Sí, sí, Mira, o golpe tremendo porque máis cos tacos, eso. Pero é totalmente. Moi ben, Ai, Juan, oi. que boa anticipación de Juan Mejuto, defensiva. Ben, home, moi ben. Iso é que temos que ver na nosa selección. Moi ben. Falta, ben. Moito mellor. A ver si Corba ve Saque aí. rápido, mira Moi xa ben, a Leborán, Cervi. a ver, exacto, a ver Non o si viu. Leborán. No.
Leborán aí manexando a situación en ataque. Eles tamén, nótese que este Que ven o pase de Leborán. Que en canto Leborán recibe ten 2 ou 3 xogadores en riba. Sí, xa proba saben punto. o... Que ve, ai que pena. Por pouco. Moi boa xogada, ben, boa xogada. Pero esta é outra Galicia xa, nos últimos 5 minutos estamos 3, vendo minutos, subindo un pouco a intensidade, un pouco ánimo que falta nos facía. Sí. Francia con un marcador abultadísimo, 28 puntos. 28 puntos é unha barbaridade, Sí, é verdad que un partido Como de antes, características. unha anotación cada 2 minutos. Moi ben, Juan. O cambio de Juan, notase, dá moita máis consistencia Sí, defensiva o no medio equipo, campo. a decisión, Alberto tamén, que o movimiento. un defensa moi experimentado que tamén mantén moi ben a posición. Entón, a ver se agora empezamos a construir desde abaixo, temos un pouco máis o balón, eso é. E tendo un pouco máis o balón. Moi rápido, Alberto. Moi ben, moi ben. Eles están presionando moi ben arriba, Sí, non baixan aí o ritmo nin a liña defensiva. Aí vai Juan, aí vai Juan. Fariñas, vai repetir o balón, vai seguir, vai encarar. Sí, porque Juan Moi rapidez, vais Que aí, ben. mira aí. Moi ben, Juan. Oportunidade clara, a ver se pode completar. Que ben, Que ben, Juan, Juan, que que ben, ben, moi ben. Juan. Sí, señor. As últimas accións de Juan espectaculares. Espectacular, Juan, para E ser unha vez o máis, seu debut. outro punto, pois así imos sumando. Que ben o fixo, que ben Que se ben foi. fixo. Marcha primeiro e logo xestiona moi ben. A rapidez Porteiro que francés ten. aí moi ben, tapolle o tiro a gol e decidiu ir polo punto. Entón, bueno, moito mellor agora, a ver se mantemos esa solidez defensiva os últimos 4 ou 5 minutos, que Francia non reciba fácil no saque, que non movan fácil. Nosa. Aí non falaron aí. E ollo a Francia, Ollo a Francia que saen moi vai tirar a gol agora. Sí. Sí, golazo. Que golazo. A verdad Cando collen aí o balón, que son Jacobo imparables. lanzouse ben, pero non pudo, imparables. sí. Leo Blancham. Calma. Busca. Aí está como completa esa acción. Vaya Canario. O Moi xogador ben, francés. enorme. Moi ben. Enorme. Falla marca e saca como se fora unha falta. Chegamos rápido, toca ya xa. Aitor Fermi. A Mira carreira o pollo agora. Canario. No, bueno. Vamos a ver se pode A facer ver, Rubén. Leborán para tirar a paus, arriba, non. Moi forzadas, Outra diferencia, a nos costounos moitísimo buscar situacións de tiro, Sí. os franceses tiveron unha Sí, facilidade. porque o Leborán tiña 3 en riba del. Sí. Sí que los franceses daba a sensación Eles de que tiveron Están en todos lados. golpeaban liberados sí, sempre, non? sempre. No saque do seu porteiro reciben moi fácil. E os galegos cun en Víranse. riba sempre. E non sempre temos moitísimos problemas para recibir e bueno, aí estuvo un pouco tamén a diferencia, non? 4 Máis pro outros final. aspectos. Pues a ver Vamos se a ver acabamos se un pouco acabamos mellor. cun bo sabor de boca de momento. Efectivamente. Estes últimos Ben, 4 o ben. 5 minutos son os Sí, mellores de están Galicia facendo na moi segunda ben. metade. Sí. Está xogando ben Están xogando agora a man, rápido, con o máis equipo intensidade. de Alexandre San Martín de Jano. Galicia movendo polo centro, apertura dereita. Moi bo balón. Moi ben o pase de Corba aí. No foi Canario Falta. esta volta, me parece falta. Decía moi ben Juan, Corba buscará o punto agora coa zurda. Que busca asegurar Esta acción repetida, e aí está. punto, non? Sí. Moi Efectivamente, ben. Fora, Ai, vaya fora. que Oh. mala suerte. Por pouco e o árbitro tamén. É que Sí, Corba que tampouco nunca É falla. outro xogador que, non sei, de 10 faltas nun partido mete 10. Que e mala hoxe suerte estamos tendo, sí. Estamos tendo moi pouca definición, é unha pena. De feito, Corba é o pichichi da liga. Sí, pero ahora que mismo. sí. É que eles gañan os balóns, e mira con que facilidade se incorporan, xogan fácil. Sí. Moi ben, Mario, moi ben. Está moi cómodo sobre o céspede aquí do campo universitario de Ourense. Anotaron con extrema facilidade. E Unha agora pena. novo tiro a paus. Marcarán, supoño. Pois sí, punto, non máis. Así o din as porcentaxes. Van chegar os 30 puntos, que é unha Pois auténtica animalada nun partido De gaélico. fútbol gaélico. Chegar a 30 puntos, o sea, 30 Sí, sí. anotacións a paus, Pois de momento levan 29, E ainda teñen máis 18 Tres minutiños, puntos. Máis 18 puntos conseguidos a través deses xa non queren 6 saber goles. o marcador global. Teño que facer a suma. A faina, eso non a fago, non. 47 en total. É que é unha auténtica Sí, é moito. moitísimo. En 70 minutos facer 47 puntos é partidazo. Moi ben, apóyate en Alberto outra vez. A de Mirade Galicia. como están presionando eles a saída do noso balón, facendo Que moi non nos ben. están deixando sacar o balón. Moi ben Alberto en Moi ben, velocidade Alberto, moi aí. Notas Moi ben, rompendo a experiencia, liña, sí. Ben Adriano. Ai, que pena, sen precisión que estamos tendo nos no pase nese último tramo do campo, eles non a tiveron nunca neste partido. A conta de Galicia é fácil, son 11 máis 6, 17.
a de Francia, eses 29 máis 6 goles, 47 a 17. Digamos que Galicia ten unha notación normal para un partido de fútbol gaélico, pero Francia ten unha notación excepcional, non? Sí, que non é Moi ben, Juan, nada normal. Juan é auténtico todoterreo, non? Como se dicir, medio campo, presión defensa, sube arriba, recorre todo o campo, cubre moitísimo campo. Omnipresente. Moi ben Fariñas, que se vai ir por velocidade, que ben Fariñas, que que ven gran o pase, xogada. que ven o pase. Canario, que, ai, que pena. A recepción aí. Que Cataniso temos mala sorte, home. Non lle favoreceu o Reseite. Pero a verdad ¿no? que o pase foi A excepcional. xogada era moi boa, moi ben visto por parte de Fariñas. Apuntar que entrou agora no campo Seijas, defensa Fillos de Breogán, tamén no campo, que debutou na selección no Mundial de Dublín. E ollo a Francia porque... como chegan ata dentro, que golazo. Outro golazo máis, pois chega aos 50 puntos, Sí. que é unha barbaridade para Francia. É unha barbaridade para un partido Pa de cartera gaélico. de gaélico, sí. Esta anotación é espectacular, non hai... A verdad que Francia Dicir, está... xuntouse todo, non? Xuntouse un gran partido por parte de Francia, un partido moi frouxo no aspecto ofensivo por parte de Galicia, que, repito, para os espectadores que nos están vendo, esta non é a nosa selección. Dicir, No. se non están xogando como poden chegar a xogar. No Teñen Mundial de moito Abu máis. Dhabi tuvemos un terceiro posto. No, Abu Dhabi fomos Segundos. Segundos. As rapazas, sí. No de Dublín un terceiro posto. Moi O sea, ben. nada que ver. Moi ben, nos mundiais rendimos a un nivel altísimo, A pero nivel que hoxe altísimo. Todo o mundo, sí. temos agora, por exemplo, ese pase impreciso quedou moi curto, eso normalmente non nos pasa, non? Próxima cita masculina sería Nova York ou aínda non próximo mundial? O próximo mundial finalmente será en Dublín no 2019. 2019. E bueno, de cara a preparar ese mundial, pois haberá partidos amigables, a vos seguro, ainda non temos ninguna cita programada. Pero bueno, esperamos contar coa galega, non? Nas seguintes citas, a ver se hai sorte. Sí, esperamos a ver si este verán se pode facer algún amigable ou Sí. alguna cousa. Bueno, nos ahora temos o Bueno, dicir que 3 de junio ibérico. Sí, dicimos que ainda a Liga está en xogo, tanto a feminina como a masculina, Ainda temos está a en xogo. Copa, tamén a Copa de Galicia que se vai disputar, E despois e ibérico. despois no 3 de xuño a Coruña vai a coller a fase final do Campeonato Ibérico. E aí sería unha cita moi Importante, interesante. Sí, como Como somos as actuales campeonas, as fillas de Breogán, Efectivamente. por eso este ano se fai. o ano pasado foi Madrid a primeira fase final, no, porque a dinámica do Campeonato Ibérico era facer roldas en diferentes cidades, como se fosse unha liga, non? Pero agora faise fase clasificatoria, cada un na súa zona, e hai un día no que son as finais, non? E foi Madrid no pasado e as fillas, pois, como comentábamos antes no partido máis feminino, romperon esa dinámica dos equipos irlandeses de Madrid, Barcelona e Valencia, e por fin chegou un triunfo para Galicia, e, bueno, ben merecida esa fase final na Coruña. Entón, bueno, emprazamos a todo o mundo que se gusta o fútbol gaélico ese día, vai ver fútbol gaélico de calidade, pode defender os nosos Na clubes. Coruña, sí. Agardamos ter moitos clubes galegos nesa fase final. Carlos Alba, como temos que despedir rápido cando remate o partido, facedeme un resumo do que acabamos de ver, tanto Alba no feminino e Carlos no masculino. Bueno, pois no feminino penso que, bueno, estamos moi contentas co resultado final. Esperábamos un partido moi igualado, e máis igualado non pudo ser, con empate. Había moita xente debutando e penso que as rapazas fixeron un partido excepcional. Carlos neste masculino No esperábase masculino, máis pois de sí, Galicia moito máis. e non se esperaba tanto de Francia. Efectivamente, Francia impresionante, moi efectiva, cun xogo moi claro, buscando sempre o punto, e Galicia pois faltou de intensidade defensiva, definición arriba, e bueno, escoller aí ao final a opción axeitada. O resultado é moi enganoso, basicamente que a xente non pense que hai, se a diferencia non é real no Mundial, hai poucos meses foron 2 puntos, que é moito máis real, entón unha auténtica mágoa, pero bueno, os rapaces agora queda erguerse outra vez e mellorar para o seguinte partido, así que Exacto. e antes de despedir, gostaríame a Alba e máis amigos tenos agradecer a Galega, Exacto, non? Este partido histórico, esta oportunidade que nos dá o gaélico. fútbol gaélico galego, que siga medrando. Agradecer tamén ao clube organizador Auriense, pois, polo gran despliegue logístico e demais, e bueno, darlle gracias aos espectadores que nos estiveron seguindo. E a xente toda que acudiu aquí ao campo a animar as E gracias a ti, seleccións. Tomás, por axudarnos tamén, que somos debutantes, Debutantes nesto, nesto. nos No. comentarios. Grazas a vos, Alba e Carlos, por Encantado de estar axudarme. aquí e, bueno, Igualmente. agrademos que haxa máis ocasións para poder continuar poder espallando o deporte O polo deporte país. polo país. Sí. Seguro que sí, un placer para a Televisión Pública de Galicia transmitir por primeira vez na historia 2 partidos de fútbol gaélico. Primeiro feminino rematou con empate, este o masculino, victoria contundente de Francia por 50 a 17. Un placer desde Ourense, un saúdo, Boa boas tarde. noites. Boa tarde, boas noites.